Monta con calma, non te preocupes. A mí tamén me das a mí o gusto de esperar, que sempre é unha satisfacción personal. Bueno, por moi bons días a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar nesta rolda de prensa na que volvo a comparecer para dar conta de todos os recursos que estamos a trasladar a visibilizar nesta provincia e impulsando o seu avance. Hoxe, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar, mobilizamos preto de 5 millóns de euros para eficiencia enerxética, cultura, benestar social, deporte e investimentos nos concellos. O detalle, 130.000 para as instalacións de aerotermia sostible nas neves, 170.000 para o patrocinio das producións audiovisuais na provincia a través do Rías Baixas Acción, 210.000 euros para a promoción da accesibilidade universal a través do programa Provincia Máis Inclusiva, 405.000 euros para os deportistas de alto nivel da provincia, 353.500 euros para 2 novos convenios co Concello de Pontevedra, preto de 1 millón de euros para actuacións en 2 estradas provinciais, 712.000 para a remodelación da avenida de Puxeiros, avenida do Rebullón en Mos, e 260.000 euros para a mellora da iluminación da estrada provincial EP 0405 a Xesteirán Mofrei en Cerdedo Cotobade. E preto de 2,5 millóns de euros para investimentos en 16 concellos da provincia ao abeiro do Plan Máis Provincia. E comenzamos e facémolo con recursos para esa aposta que estamos a realizar pola eficiencia enerxética, porque hoxe aprobamos a adxudicación do contrato para a instalación da aerotermia sostible na Casa do Concello e a Casa da Cultura das Neves por un valor de 130.000 euros. Destes 130.000 euros, 75.000 euros son asumidos pola Diputación e o restante, 55.000, proveñen do programa DUS 5.000 do IDAE, do Instituto para a Diversificación e o Aforro de Enerxía. E con estes recursos imos a sustituir a climatización da Casa do Concello e da Casa da Cultura das Neves por unha aerotermia común que vai a ser para estes 2 edificios que están situados na rúa José Gil. E pasamos agora á páxina de cultura. Si fai uns días presentábamos o Rías Baixas Acción, a liña de patrocinios para o audiovisual na provincia, e hoxe o que fixemos foi aprobala en Xunta de Goberno. Como xa vos trasladamos ao detalle este programa, pois tamén aproveito para lembrarvos un par de cousas. A primeira, o incremento importante que houve con respecto ao ano anterior. Un 60% se incrementaron as axudas con respecto ao ano pasado, chegando aos 170.000 euros. Apostamos por habilitar 2 liñas de axudas. Unha dotada con 100.000 euros, que é para o patrocinio de curtas, longametraxes e series, e unha segunda liña, unha novidade, para os documentais de longa duración, curtas e podcast documentais, dotada con 70.000 euros. E decidimos que os solicitantes poidan presentar 2 proxectos á convocatoria. Así que hoxe aprobamos as bases na convocatoria, nos próximos días publicarase no boletín oficial da provincia e a partir de aí, ata o 30 de agosto, abrirase o prazo para que todos os posibles beneficiarios poidan solicitar esta axuda na que vamos a destinar unhas contías que van a oscilar entre os 3.000 e os 25.000 euros. Eu dicía a semana pasada, na presentación do Rías Baixas Acción, que somos
a Casa Amiga do Audiovisual, ya que para nós é un sector clave, motor de turismo, motor de cultura, un motor da nosa economía que vamos a seguir traballando para manter unha firme alianza co audiovisual. E agora, de cultura, imos a benestar social, porque hoxe aprobamos as bases das axudas do Provincia máis inclusiva, dirixidas a mellorar a accesibilidade das entidades sen fin de lucro cun orzamento de 210.000 euros. E con respecto á primeira edición, da que se beneficiaron das 19 entidades, este ano incorporamos algunhas novidades. A principal, o incremento do orzamento en 30.000 euros. Dos 180.000 euros do ano 24 pasamos aos 210.000 euros deste ano. Pero tamén decidimos abrir a convocatoria a todas as entidades con sede social ou delegación permanente na provincia. O ano pasado, pois só se podían presentar aquelas entidades con domicilio social en concellos de menos de 50.000 habitantes. En liñas xerais, aquí vanse a poder beneficiar dunhas axudas que poden ser ata de 10.000 euros ou 80% do orzamento para afrontar as melloras de accesibilidade en inmobles da súa titularidade ou os custos de redacción das memorias técnicas deses proxectos, adquirir sistemas de comunicación que garantan a inclusión das persoas beneficiarias da entidade ou tamén se poden traducir en axudas técnicas relacionadas ca mobilidade e o cuidado persoal, como camas articuladas, colchóns antiescaras ou, entre outras, cadeiras de rodas. E como sabedes que para nós é fundamental impulsar o deporte, é un dos grandes eixos deste goberno, pois hoxe, nesta Xunta de Goberno, aprobamos as axudas destinadas aos deportistas de alto nivel, de Podán e de Podán Plus, e de alto nivel de base, de Potalento, cun orzamento de 405.000 euros. E unha liña de axudas que neste ano 2025 chega cun 50% máis dos recursos que habilitamos no ano 2024. Falamos de que dos 275.000 euros pasamos aos 405.000 euros, porque esta provincia é a provincia do deporte e aquí é outra mostra deste apoio. E, de feito, no ano 24, registramos un 43% máis de solicitudes destas axudas. Así que o que fixemos foi pollernos man á obra para conseguir sumar neste orzamento do ano 2025 130.000 euros máis, de xeito que ninguén quede sin recursos para poder seguir progresando no deporte de alto nivel. E a quen van dirixidas estas axudas? Pois nos casos das categorías de Podán e de Podán Plus, a aqueles deportistas, adestradores ou xuíces e árbitros nacidos e empadroados na provincia e que teñan o recoñecemento de alto nivel de Galicia ou de España. E as axudas das categorías de Potalento, que van destinadas aos deportistas nados entre o ano 2008 e 2013 e que teñan acadado algunha das 3 primeiras posicións en campeonatos de España ou participasen en campeonatos de Europa ou do mundo. Estas axudas, no que se refire a cuantía, serán de 500 a 2.000 euros para o de Podán, segundo a súa clasificación nas Copas do Mundo de Europa, de España ou de Galicia, entre 1.000 e 3.000 para as de Podán Plus, que, como sabedes, son deportistas de alto nivel con discapacidade física, intelectual e visual, tamén segundo a clasificación nestas probas, e para de Potalento entre 500 e 1.200 euros, que vai a ser en función dos resultados da Copa do Mundo, Copa de Europa ou de España. En definitiva, que seguimos sumando recursos, como nunca antes se fixera, cos que demostramos con feitos que o deporte, a nosa aposta polo deporte, é unha realidade e que imos a seguir traballando para espallar todo o talento deportivo que hai desta provincia e tamén a súa posición privilexiada para acoller competicións deportivas de primeiro nivel. E agora pasamos a falar dos investimentos nesta cidade, en Pontevedra, que demostramos ter sempre a man tendida. Porque hoxe aprobamos 2 convenios co Concello de Pontevedra por un importe de 353.000 euros. O detalle,
un dos convenios, dotado con 210.000 euros, que vai a permitir financiar íntegramente o proxecto de actualización do sistema de xestión da base de datos corporativa do Concello de Pontevedra para garantir unha maior eficiencia e seguridade na Administración Electrónica Municipal. E un segundo convenio, dotado con 143.000 euros, para financiar íntegramente a renovación do céspede artificial nos campos de fútbol 8 do Centro Municipal de Fútbol Manolo Barreiro, que está na Xunqueira. Trátanse de dous campos de fútbol 8, donde se vai a retirar o céspede actual e se vai a sustituir por un de última xeración. En definitiva, un exemplo máis de que este goberno provincial é un goberno que aposta pola lealdade institucional e que ten o municipalismo por bandeira. E tamén un exemplo máis de que escoitamos as demandas de Pontevedra e damos resposta ás necesidades do Concello para que esta cidade, a nosa capital, avance como nunca antes o fixera. E pasamos páxina para as estradas provinciais, porque en Cerdedo, Cotobade e Mos vamos a actuar en dúas estradas de titularidade provincial con un investimento global de preto de 1 millón de euros. No caso de Cerdedo Cotobade, destinamos 260.000 euros para a mellora da iluminación da estrada provincial EP0405 entre a Xesteira e Almofrei. É unha actuación que se vai a financiar 70-30. O 70% aportado pola Diputación, 180.000 euros, e o 30%, 77.000 euros, polo Concello. E aquí, pois xa falamos da mesma en semanas atrás, cando aprobamos o proxecto. En esta estrada, pois hai que sumarlle tamén unha actuación que está a piques de rematar, onde está procedendo ao ensanche e a mellora da mobilidade peonil nun treito de 1,5 kilómetros. E de Cerdedo Cotobade pasamos a Mos, onde imos mobilizar 712.500 euros para a remodelación da Avenida de Puxeiros, Avenida de Rebullón. En este caso, hoxe aprobamos a proposta de convenio para asinar con Concello e poder axudicar esta mellora que abrangue as estradas provinciais EP 2604 Puxeiros Meixoeiro Cubi e a EP 2603 Puxeiros Peinador. E é un convenio que a través do cal nos comprometemos a financiar desde a Diputación o 60%, 427.000 euros, e o Concello o 40% restante, 285.000 euros. Este acordo vai nos a permitir transformar o que é a Avenida de Puxeiros, a Avenida do Rebullón e a Rotonda dos Boi, creando un espazo público de calidade e unha contorna máis humana e segura. Que imos a facer aquí o detalle? Imos aumentar a superficie peonil, mellorar as condicións de accesibilidade do tráfico rodado, ampliando a calzada hasta os 7,5 metros, dobrar os carrís nas intermediacións da Rotonda dos Bois, crear beirarrúas en todo o trazado, con pequenas illas de vegetación e arborado, soterrar as redes de alumeamento público e pluviais e telefonía, e logo, pois, esa ausencia que había de redes pluviais, pois, habilitala. E agora rematamos, como cada xunta de goberno, falando dos fondos do Plan máis Provincia 2025, porque hoxe aprobamos preto de 2,5 millóns de euros para que 16 concellos realicen investimentos e afronten gasto corrente ao beiro das dúas liñas deste plan. A número 1 para investimentos e a número 2 para gasto corrente. No caso da liña 1 de investimento, 2,4 millóns de euros que irán destinadas a Bueu, Caldas de Reis, Cambados, Covelo, Forcarei, A Guarda, Meis, Ponte Caldelas, Salvaterra de Miño, Tomiño, Catoira, Fornelos de Montes, Lalín, Silleda e Alama. En este caso, gustaríame salientar que imos financiar íntegramente en Bueu, con 900.000 euros, o novo parque urbano Lugrís. Hai unha aportación que aprobamos hoxe en Xunta de Goberno de máis Provincia de 200.000 euros, o que lle hai que sumar os 700.000 euros do plan extra. En total, 900.000 financiados íntegramente pola Diputación. Como tamén en Salvaterra do Miño, donde
unha actuación dun importe de 554.000 euros que vai a ser financiada íntegramente pola Diputación. É a recuperación do espacio peonil da contorna da ermida de San Roque de Cabreira. 138.000 que aprobamos hoxe do MAS Provincia e 415.600 do Plan Extra. E logo, no caso da liña 2, Redondela vai a ser beneficiado con 103.250 euros para afrontar gasto corrente, en concreto para o financiamento do Servizo da Xestión Tributaria, censal, inspectora, catastral e de recadación de impostos do Concello. Isto, xa digo, no marco do Plan MAS Provincia, dotado con 48,2 millóns de euros, o plan de obras e servizos máis ambicioso da historia da Diputación, do que xa levamos distribuídos 34,5 millóns neste ano 2025. E, como saben, hoxe, último venres de mes, ademais de Xunta de Goberno, pleno ordinario, unha sesión na que teremos unha modificación de crédito por un importe de 9,2 millóns de euros, que vamos a seguir facendo investimentos estratégicos para a provincia e para a veciñanza. E, a grosso modo, destes recursos, decir que 6 millóns de euros se van a destinar para seguir mellorando a rede viaria provincial, 2,6 millóns para reforzar os programas de cooperación coas entidades veciñais a través dos plans Provincia Comunitaria, máis Aqua e Novacua, e logo, pois, tamén outros investimentos que hai relevantes, como poden ser 100.000 euros para o Mundial de Triatlón de Pontevedra ou unha instalación dun skatepark en Príncipe Felipe de 15.000 euros. Outro dos puntos da orde do día deste pleno ordinario vai a ser a primeira prórroga por un ano do acordo marco que regula a contratación de obras de conservación de firmes da rede provincial, provincial, e tamén a memoria para o proxecto de rehabilitación dun edificio para centro social e de maiores en Vilaboa, ao abeiro do programa 2030. E no apartado de mocións, imos a debatir 4. Unha do Grupo Popular para reclamar a rebaixa do IBI ao peixe e aos produtos do mar, dúas do Partido Socialista, unha delas para a creación dun centro de acollamento para mulleres vítimas de violencia de xénero con problemas de adiccións, e unha segunda para exixir á Xunta e á Diputación que eviten xuntanza partidistas cos voceiros da oposición, e o Bloque Nacionalista Galego presenta unha moción na que solicita a dignificación do GES no Valmiñor. E pola miña parte, era o que vos tiña a ben trasladar e quedo á espera de se queredes formular algunha pregunta. Ben, pois non habendo, nos vemos ou no pleno ou para a semana. Venga.